As cianobacterias son organismos unicelulares sinxelos que actúan como pequenas plantas, xa que realizan a fotosíntese, utilizando luz solar, CO2 e auga para producir azúcares e oxígeno. De feito, a teoría máis aceptada sobre a orixe dos cloroplastos, os orgánulos das células vegetais onde se produce a fotosíntese, é a da endosimbioxénese, de Lynn Margulis, doctora honoris causa pola Universidade de Vigo. Segundo esta teoría, unha célula primitiva asimilaría unha cianobacteria para formar un cloroplasto, converténdose na primeira célula vegetal. Entón, o oxígeno que respiro é grazas ás bacterias? Sí, grazas a un tipo especial de bacterias que son as cianobacterias. Estes microorganismos abundan nos ríos e encoros de todo o mundo, incluídos os galegos. Aínda que son organismos unicelulares, poden formar filamentos ou reproducirse por división celular. E tamén poden ter células especializadas, como os heterocistos, os que aproveitan o nitróxeno da atmosfera, e os acinetos, que funcionan como esporas, que poden durar ata 120 anos, pero principalmente serven para pasar o inverno. Algúnas destas cianobacterias teñen vacúolos de gas coas que regulan a flotación. Así, segundo lles conveña, poden estar máis arriba onde hai máis luz ou máis abaixo onde hai máis nutrientes. Pero teñen o seu lado negativo. Se hai moitas entradas de nutrientes, como augas residuais, xurros que chegan arrastrados pola auga da chuvia ou incluso cinzas tras os incendios, xunto con altas temperaturas, incrementadas aínda máis co cambio climático, poden producirse proliferacións de cianobacterias. Estas cianobacterias poden producir toxinas, que son perigosas para o baño e o uso como auga para beber. A exposición prolongada a estas toxinas, aínda que sexa en pequenas doses, pode acabar levando a cancro de fígado. En 1996, nun hospital do Brasil, máis de 50 pacientes con hemodiálise morreron ao recibir auga contaminada. Ademais, cando hai demasiadas células nun encoro, tapan a entrada de luz, facendo que as plantas acuáticas e moitas das propias cianobacterias morran, comezando a descomposición. Así, as toxinas que antes estaban dentro das células pasan a liberarse, facéndose máis perigosas. Por outra banda, a descomposición consume oxígeno, facendo que morran de asfixia os animais e outros organismos do encoro. Que irónico, non? Estás a dicir que eses organismos que xeraron oxígeno nun principio son os que están a asfixiar a vida nun encoro. Isto fai que sexa importante reducir as achegas de nutrientes a encoros e ríos. E tamén deseñar sistemas de detección e predición de proliferacións algais a través de imaxes por satélite, como o que se está a desenvolver na Universidade de Santiago co proxecto iHabs. Supoñendo que non se reducen nin a luz nin o oxígeno no encoro e hai unha proliferación de cianobacterias, aumenta ou diminúe a diversidade. Para axudarte coa resposta podes ver este vídeo. E cando teñas a resposta, se queres, podes deixar un comentario aquí e falamos do tema.